un parlamento autonómico con todo o que está chovendo, non? Pero foi o que precisamente o contexto máis adecuado para mi. Bueno, en primeiro lugar, hai unha documentación que se vos reparte, que é moi nutrida, non pretendo que pagamos un posto, un seminario, pero sí que teñades o material necesario para que, por lo menos, vos, os xornalistas e as xornalistas, saibades con coñecemento de causa que o que está a ocorrer. Porque, por lo que din, o levan dito até agora, as empresas mediáticas non hai maneira de enterarse de nada. Cando hai lume, producese fume. Se o que se transmite e se informa é o fume, o lume continuará. Os documentos, para empezar, son a iniciativa parlamentar que registramos, o mesmo registrei, o 19 de xuño, en a que vou facer algún comentario, pero para contextualizar o sentido que ten esta iniciativa, no que está a acontecer no caso grego, pois a Xunta, con independencia de que dou, por suposto, que vos tenes acceso a toda esta documentación, pero que vos facilitamos, por se acaso, eso aforra vos traballo para ter un dossier. O discurso que acaba de pronunciar o presidente do goberno grego Alexis Tsipras convocando o referéndum para o vindeiro día 5. O texto difundido por Yanis Varoufakis da intervención na reunión do grupo 27 de xuño é dunha valoración referendo un proposto por o povo de Grecia que é consecutivo ao que aparece como penúltima proposta final de Grecia para poñer fin á crise a miña intervención da reunión do grupo do Vendres, Yanis Varoufakis. Por tanto, a proposta é ao segundo. É moi significativo que Varoufakis difunde ese texto no tenor literal porque di que toda a información que se está a dar non ten nada que ver con o texto, que é unha deformación absoluta e que o mellor é precisamente transmitir unha súa literalidade. Ese é o texto. A consecuencia de que esa proposta final foi rexeitada, entón, o que ocorreu a intervención de Varoufakis é o que é o texto que parece antes. Así ocorreu. Yes. Un comentario de Paul Krugman que supoño que por o mundo adiante sabido que é un dos grandes economistas actuais, especialistas precisamente en facenda pública, en macroeconomía, keynesiano, non é marxista-leninista, quebrar a Grecia. O título xa é significativo. O que se pretende facer quebrar a Grecia. E hai unha frase moi interesante deste home que di a pretendida razón para rexeitar unha proposta basada nos impostos que é a última proposta de Grecia é que dañaría o crecemento. A obvia resposta é que están de cachondeo os tipos, os seña xente que manifestamente fracasaron na hora de ver o dano que podía facer a austeridade, refírese ao gráfico que aparece en cabeza. Eses menos individuos pretenden impartir agora leccións de crecemento. Bueno, o seguinte texto é dun gran especialista tamén alemán, ademais, Wolfgang Münchau, como queirades lelo, non é por lelo alemana, que é columnista económico do Der Spiegel, e ademais é co-editor alemán do Financial Times, o sea, non precisamente tampouco sustentoso de ser e di que de verdad pode Europa prescindir de Grecia o cálculo fatalmente catastrófico. E onde di? Salida de Grecia da Eurozona perfectamente controlada, o que dimos as institucións, por chamar así. Este error de cálculo está tomado pelo Centro Español,
Este horror de cálculo fatal está ampliamente difundido en Europa. Sin embargo, las consecuencias de un Brexit, no sería Grecia o euro, serían terribles a largo plazo, y menos para Grecia que para el resto de la zona. Para Grecia, un Brexit representaría un gran shock a corto plazo, del que se recuperaría económicamente a largo plazo. Para nosotros, o resto de la Unión Europea, exactamente lo opuesto. A corto plazo los costes pueden ser despreciables, pero a largo plazo se aceleraría la decadencia de la Unión Europea. Impedir un Brexit debería ser la prioridad más destacada de la política alemana y europea, en interés propio. Están haciendo exactamente todo lo contrario. Y finalmente, Mariana Mazzucato, que es una italiana afincada en Gran Bretaña, economista de la Universidad de Sussex, que escribe con frecuencia en The Guardian, y donde di que non me lo leo, pero si ao final di: de manera que si ocurriera ahora un Brexit y Europa no metiera en la sala un médico de verdad, pues lo que hay ahora no son médicos de verdad, son malos manciñeiros, desde o señor Chablo con Senchame hasta la, esa señora que dando todo el mundo internacional, que la verdad es que es conocida como la garza, meretriz de postín cortesana. De manera que si ocurriera ahora un Brexit y Europa no meten a salón médico, ¿verdad? Prepárense para un Italexit el año que viene. Bueno, estos son los documentos, además de un de James Galbraith, o quien sabe perfectamente quién es, é que é precisamente un dos autores do documento que sirve de base a esta iniciativa parlamentaria. E do que vou falar agora un momentinho. Ese texto de James Galbraith contén dous pequenos artigos, pero explica dende dentro, porque conhece perfectamente o proceso, por que as exigencias dos acreedores non farán outra cosa que prolongar a crise de crédito. Un é ese, dádevos de costa que de conta de que James Galbraith, sabes que fillo de los famosos John Kenneth Galbraith, o asesor de Kennedy, etc., que simplemente un economista tamén keynesiano, di nada menos que o seguinte: que as propostas de reformas exixidas hoxe a Grecia, las propuestas son totalitarias, y aunque el padre filosófico sea Friedrich von Hayek, el antecesor político es, por decirlo toscamente, Stalin. Está diciendo que o que se está imponiendo é un criterio totalitario que él denomina estalinismo ultraliberal. Bueno, ou se considera que toda esta xente está mal da cabeza, ou realmente deberían reflexionar algo, ¿verdad? E o segundo, titúlase nada menos que Mala Fe, e onde descubre, ademais, non só o campo de minas que foron ponendo dende fundamentalmente o centro do poder alemán, e tamén, non tamén, dende Francia, nos tempos en que Trichet, como lo chamaba Tricheur, que en francés significa tramposo, era o presidente e o director do Banco Central Europeo, que Strauss-Kahn era o director do Fondo Monetario Internacional, e que, por lo tanto, aí había dúas personas que, e unha terceira, que era, evidentemente, o propio presidente francés Sarkozy, como lo chaman en Francia, por o personaxe mitológico Scarbo, terrorífico, que inspirou unha das pezas musicales de Abel, en diabladamente difícil de tocar o piano. Ben, o que está ocorrendo significa o seguinte: a Unión Europea non quere de ningún xeito
que as propostas absolutamente racionais, razonables, humanitarias, sensibles, pensando na ciudadanía, especialmente na seguridade do goberno grego, vayan adiante porque queren impedir que eso sexa un exemplo para outros países do sur de Europa, e moi especialmente para Italia, para o Reino de España, máxime na conxuntura de mutacións políticas que está producindo especialmente nesta península. Consideraron na súa soberbia que podían tratar ao goberno actual, presidido por Tsipras, como trataron ao do segundo Papa André, non o pai Andreas, senón o fillo. O que en 2012, cando se resistiu a chantaxe, pretendeu realizar un referéndum, Sarkozy, literalmente, porque eu tenho información, a veces temos información directa do que pasa nas cancillerías, dixo-lle, pero ti de que falas? Que é iso de que queres facer un referéndum? O señor Sarkozy estaba en condición de decir que o presidente do goberno grego non podía facer uso da soberanía grega, verdad? E de feito, sabedes que non houve referéndum, entre outras cousas porque parte do PASOK, do seu partido, traicionou. E o traidor foi o que despois formou parte do goberno de coalición con a democracia, coa dereita, e que acabou ponendo a PASOK en eso que estaba PASOKización, prácticamente e virtualmente desaparecido o mapa, como por exemplo o PSC catalán. Coidaron que se iba a poder facer o mesmo, e non sabían que agora hai outra situación e outro goberno. Por lo tanto, ante esa chantaxe, o que fai o goberno grego é decir, moi ben, pois entón, como non aceptades ni siquiera algo que nos facíamos cantidad de decisións, que é dificilísimo que podemos lo adiante, o que propoñedes é absolutamente inaceptable, e por lo tanto, convoquemos un referendo. Inmediatamente, o que dixeron os da Unión Europea foi dicir, ah, non, retiramos a nosa contraproposta e así non tedes nada que someter o referendo. E naturalmente o goberno dixo, sí, claro que imos someter o referendo, a proposta que fixeches hai de que retirase. Recordo? E vai haber o referendo. Día 5. Sabedes, por o medio de comunicación, o que está pasando neste momento. Bancos pechados, só podes sacar 70 euros, pero empeza a haber conmoción en toda Europa. É moi probable que incluso o pronóstico de Michal de que a corto plazo de inmediato para a Unión Europea as repercusións serían pouco importantes, pero a longo plazo serían desastrosas, que tamén sexan graves a corto plazo e de inmediato. Todo isto podría terse evitado se na Unión Europea houvese a máis mínima intención de facer unha política europea, no canto de facer a política da plutocracia europea, e moi especialmente dos capital financiero especulador e dos grandes bancos alemáns, holandeses e franceses. E aí ven a nosa proposición non de lei. Na exposición de motivos redactada nese momento, por lo tanto hai varias semanas, pois isto o que se fai é unha referencia á situación nese momento, empezando polo de que a día de hoxe constitúe unha evidencia innegável que as rixidas políticas de austeridade impostas pola Unión Europea aos gobernos dos Estados membros, sacrificando o ben común da cidadanía aos limitados intereses chamados mercados financeiros, constitúe un rotundo fracaso, moi especialmente nos grupo de Estado do Sur e da Unión Europea por parte do Reino de España, verdad? Non só provocaron a habitual destrucción do Estado do welfare state, non só engendraron a exacerbada desigualdade social e concentración de renda e riqueza, non só agrediron a maioría social, non só empobreceron alarmantemente as clases medias, non só esclavizaron as clases traballadoras, non só provocaron auténticas crisis humanitarias de constantemente crecente magnitude e dimensión social, non só volatilizaron dereitos constitucionais básicos dos cidadãos e ante dereitos humanos declarados na Unión das Nacións Unidas, senón que por riba revelaronse perfectamente inútil
para acadar os objetivos de sostenibilidade fiscal, de reducción da débeda soberana originada por a asunción da débeda privada mediante o recato de grandes entidades financieras virtualmente fallidas, de saneamento de finanzas públicas ou, en fin, de implementación da competitividade. O sea, fracasaron na construcción dos objetivos que serviran de pretexto para imponer as políticas que a opinión popular de individualidade dos decidos. Ben, arrancando de aí, facemos unha referencia a o documento publicado 24 de maio por Siriza co título de que a esperanza prevalece tanto en Grecia como en Europa, un documento positivo e positivo para a fase na que se estaba as negociacións, e pouco despois un documento, un artigo de o propio Alexis Tsipras en Le Monde titulado Non a unha zona euro a dúas velocidades, do que tamén se reproduce en algúns textos. Ben, é evidente que existen semillanzas entre o caso grego e español da problemática con grandes diferencias de magnitude, morfología social en cada caso, pero que a cidadanía do Estado español e en particular o povo galego abonda e ben con magnitude e gravidade dos resultados das agresións que le han padecido e seguen a padecer por mor desas políticas obedientemente executadas por gobernos do pleno Estado e na Xunta de Galicia, sen teren en ningún intre ousado que seus gobernos adoptaron unha actitude patriótica española e galega respectivamente análoga ao actual goberno grego no seu país, nen inda menos plantexan ningún análogo a alternativa política e económica mente racional e socialmente xusta en defensa respectiva de cidadanía do mundo. Ben, todo isto é para decir que entón hai un documento que é a modesta proposición para sobre a crise da eurozona, que é o que se acompaña en anexo, que non vou explicar para non aburrirvos, porque aí ustedes que saben perfectamente ler e interpretar o documento, só vos farei un par de apuntamentos, que é unha diagnose e unha proposta de 4 líneas de política para a Unión Europea perfectamente realizables dentro do marco institucional da Unión Europea, dentro dos acordos firmados e das normas establecidas nos tratados da Unión Europea, por tanto que non tenían que facer, non violentarían o marco institucional, e que en cambio poderían perfectamente cambiar completamente a trayectoria da economía e a situación social dos países da Unión Europea e moi singularmente dos países do sur. O feito de que non se tivese tido en consideración para nada este documento elaborado por estes 3 prestixiosos economistas, James Galbraith, Daniel Varoufakis e Stuart Holland. Varoufakis, en todas as cosas, fora asesor de Papandreou na primeira etapa, Stuart Holland fora asesor do comisario europeo no tempo en que era Francia quen tiña o comisariado europeo, e o non ter feito caso en absoluto, pois foi o que deu lugar a que a situación evoluíra hasta a crise de soberanía que hoxe existe. Só vos indico o seguinte. Na diagnose, o que se di é que a crise da eurozona, por lo tanto, da Unión Monetaria, a Unión Monetaria co euro, como moneda única, encerra 4 subcrisis: unha crise bancaria, unha crise da débeda pública, unha crise de falla de investimento e agora unha crise social ou crise humanitaria. E entón, frente a iso, despois de analizar e facer a diagnose, formulan 4 liñas básicas de políticas. Unha política que se titula Programa Banco Caso por Caso, PBCC. O que, en síntese, esta política que proponía era que os bancos que precisen recapitalización para o Fondo Europeo, para este caso, que pasen a depender directamente da dirección do Fondo Europeo no canto de ter o goberno estatal que debe darse en nome do banco. Por tanto, analizando caso por caso, eso permitiría que, para empezar, se responsabilizasen as autoridades da Unión Europea, as instituciones da Unión Europea, desa crise bancaria, pudese facer a escolma e que os gobernos do Estado non tuvesen que estar constantemente presionados directamente
pola situación dos bancos en creva, dos bancos con grandes buratos negros. A proposta é que os gobernos dos Estados membros deben ter a opción de renunciar en o seu direito de supervisión e rescate dos bancos en creva, que, polo tanto, eso fose asumido directamente pola Unión Europea. Esa é a primeira liña respecto da crise bancaria. A segunda liña é respecto da débeda soberana. Conversión da débeda de débeda limitada, que se basea en que o Tratado de Maastricht permite a cada Estado membro da Unión Europea a emisión de débeda soberana até o 60% do seu PIB. A realidade do que pasa é que, dende a crise de 2008, a maioría dos Estados membros da zona euro sobardaron ese límite. Entón, o que se propón é que o Banco Central Europeo ofreza aos Estados membros a posibilidade dunha conversión da súa débeda por valor da débeda permitida, até o 60% do PIB, inda que o pago dos intereses dos títulos nacionais da débeda convertida seguirían ser atendidos por separado por cada Estado membro. Esta é unha maneira de que, polo tanto, se utilice a marxe de manobra que o propio Tratado de Maastricht establece para aliviar a situación financeira dos Estados membros na cuestión da débeda. Non esquezades que unha das claves do problema que na práctica estamos a padecer, por exemplo, no Estado español e aquí, é que, en función da rigidez con que se tratou este asunto e non ter en consideración o que estes tres economistas propoñen aquí, e se non hai aquí, respecto a Maastricht, é a reforma do artigo 135, o vaciado de soberanía de decisión da Cámara de Representantes do Estado español e das españolas sobre os orzamentos, porque perda de soberanía, cando hai que darle prioridade a tener unha débeda, sin dar o elemento de flexibilidade que isto representaría. A terceira política, unha recuperación impulsada polos investimentos, a falla de investimentos, un programa de europeo de recuperación económica que, en realidade, xa existe dende hai certo tempo, é unha estrategia de recuperación e converxencia que se titula Programa Europeo de Recuperación Económica 2020, pero que na práctica resultou eliminado, feito cisco, destragado, anulado polo problema da austeridade. Entón, o que se propón é que a Unión Europea lance un novo programa de investimentos para reverter a recesión. Por tanto, un programa de política anticíclica que neutralice os efectos brutais recesivos das políticas procíclicas que agravan a crise dese camiño para o inferno, como chamaba Stiglitz, que non só eu, hai xa varios anos. Ese programa de recuperación sería cofinanzado con bons emitidos conxuntamente polo Banco Europeo de Investimentos, que existe, polo Fondo Europeo de Investimentos, que tamén existe, o FEI, e o BEI, o Banco Europeo de Investimentos, ten o mandato de investir en saúde, educación, renovación urbana, medio ambiente urbano, tecnoloxía verde e xeración verde de enerxía, nada menos. O Fondo Europeo de Investimentos pode tanto cofinanciar os proxectos de investimentos do Banco Europeo de Investimentos como do Fondo de Capital Risco Europeo, que era parte do seu deseño original. Un principio clave desta proposta é que o investimento neses sectores sociais e ambientais debe ser europeizado. E, finalmente, a cuarta liña é un programa de solidaridade social de emerxencia que garanta o acceso á alimentación e as necesidades básicas de enerxía para todos os europeos a través dun programa europeo de cupóns para alimentos e un programa europeo de enerxía mínima. Bueno, coa situación que hai no Estado español, onde os bancos de alimentos organizados pola sociedade civil, onde as cociñas económicas están atendendo a cabeza máis xente, onde a xente vai aos contedores de lixo dos grandes supermercados para recoller o que ali se lle bota, e onde se está falando da pobreza enerxética, pareceme que está moi claro e non é nada ilusorio poder. Hai un evidente imperativo moral de actuar para satisfacer esas necesidades. É evidente, por lo tanto, que isto podría ser ter sido xa a base de unha liña de política por parte da Unión Europea vehiculizadas a través dos gobernos do Estado español neste caso e, por lo tanto, tamén da Xunta de Galicia,
que non hai que ser moi inteligente de alimentar rotas para comprobar que efectivamente atenderían a problemas gravísimos e significarían dinámicas inversas as que estamos a padecer. Bueno, pois, o que facemos é simplemente, nesta posición non de lei, instar a Xunta de Galicia, un punto único, que os leo literalmente, Pedro, aí, a solicitar do Goberno Central, que a Xunta solicite do Goberno Central do Estado Español, que promova perante os órganos de poder institucional da Unión Europea e a comenzar polo seu Consello de Xefes de Goberno do Estado, por unha parte, a adopción dunha estrategia política macroeconómica encaminhada a resolver a actual crise da Eurozona e baseada na diagnose e líneas cardinales de política económica contidas nun documento titulado Unha modesta proposición para resolver a crise da Eurozona que se asunta como anexo a esta proposición non de lei. Non pensedes que somos ilusos. Tampouco pensedes que consideramos que este documento é a pedra filosofal. En gran medida, este documento está sobrado por os acontecimentos, porque a situación hoxe é moitísimo máis límite, máis grave, do que era, pois, cando foi formulada esta versión definitiva da modesta proposición. Pero pode ser unha pedra de toque. Si nin siquera están dispostos na Xunta de Galicia a tomar en consideración isto para decir que son goberno amigo do Estado Español, do Mariano Rajoy e o señor dos Silvios, que analicen isto, que sería razonable seguir estas liñas e propoñerse ante a Unión Europea, se nin siquiera están dispostos a eso, entón será definitivamente evidente que estamos ao servicio de delincuentes, de ladróns, de desarmados. De unha metamorfose do nazismo que practica a doutrina do Lebensraum, que practicaba os nazis en Europa, especialmente en Europa do Sur. A teoría, a doutrina do espacio vital. E que es dá igual o que pasa con as ideas. Por lo tanto, como diga Álvarez, unha política totalitaria e, por lo tanto, antidemocrática, que viola os principios fundamentos mesmo da construcción europea que se aceptou nos anos 50. Isto é todo. Ni máis, ni menos. O Arafakis, que non perde o sentido do humor, ainda o que Pedro Quero Antonte lanzaba un tweet que decía: hai isto, que ironía é que isto se poda considerar radicalismo, verdad? O radicalismo está, o extremismo está do outro lado. Hai uns poderes que están nunha posición extremista, totalitarista, antidemocrática, e calquera posición razonable, simplemente democrática, respecto aos cidadáns, de sensibilidade para a crise humanitaria, e de propostas simplemente socialdemócratas, son tildadas de extremistas por aqueles que finalmente representan o extremo da tiranía frente a calquera noción de democracia e de dereitos dos cidadáns e dos dereitos humanos. Acabou-se. Se tedes alguna cuestión que vos pidirásemos para aclarar, para que está todo ben claro, que tedes aí material para podermos informar máis a fondo. Eu teño unha relacionada con isto, senón co discurso de onte do presidente da Xunta. Non sei se lle merece algunha opinión esa directa que lanzou a Martínio Noriega, dicendo que hai que ter humildade a aceptar as tradicións